Cuando yo te bailo sé que tú te vuelves loco, especialmente si te lo hago poco a poco. Sabes lo que tienes y no lo valoras poco. Aquí no hay contrato, ya veo el brillo en tus ojos. Cuando yo te bailo sé que tú te vuelves loco, especialmente si te lo hago poco a poco. Sabes lo que tienes y no lo valoras poco. Ya veo el brillo en tus ojos. Es un placer conocerte, quizás tú me traigas pena, pero no puedo perderte. El número uno, la que más te pega. Es un placer conocerte, quizá tú me traigas pena, pero no puedo perderte. El número uno, la que más te pega. Dancehall estaba ardiendo, había muchos tipos, pero a ti te veo el primero. Camiseta Armani con pantalones negros. Yo solo te bailo a ti y me estaba mirando, estaba temblando, todo aceleraba, tú me seguías dando. Desde ese momento supimos que iba para largo. Yo solo te bailo a ti, te bailo, me mira. Yo sé que tú me amas, no quería estar atada, pero a ti te casaba. Te bailo, me mira. Yo sé que tú me amas, no quería estar atada, pero a ti te casaba. Cuando yo te bailo sé que tú te vuelves loco, especialmente si te lo hago poco a poco. Sabes lo que tienes y no lo valoras poco. Aquí no hay contrato, ya veo el brillo en tus ojos. Cuando yo te bailo sé que tú te vuelves loco, especialmente si te lo hago poco a poco. Sabes lo que tienes y no lo valoras poco. Ya veo el brillo en tus ojos. Cuando yo te bailo, cuando yo te bailo sé que cuando yo te bailo sé que tú te vuelves loco. Cuando yo te bailo, cuando yo te bailo sé que cuando yo te bailo ya veo el brillo en tus ojos. Cuando yo te bailo, cuando yo te bailo sé que cuando yo te bailo sé que tú te vuelves loco. Cuando yo te bailo, cuando yo te bailo sé que cuando yo te bailo ya veo el brillo en tus ojos. Es un placer conocerte, quizás tú me traigas pena, pero no puedo perderte. El número uno, la que más te pega. Es un placer conocerte, quizás tú me traigas pena, pero no puedo perderte. El número uno, la que más te pega. Me mira, yo sé que tú me amas, no quería estar atada, pero a ti te casaba. Te bailo, me mira, yo sé que tú me amas, no quería estar atada, pero a ti te casaba. Entré en el dancehall, estaba ardiendo, había muchos tipos, pero a ti te veo el primero. Camiseta Armani con pantalones negros. Yo solo te bailo a ti y me estaba mirando, estaba temblando, todo aceleraba, tú me seguías dando. Desde ese momento supimos que iba para largo. Yo solo te bailo a ti. Entré en el dancehall, estaba ardiendo, había muchos tipos, pero a ti te veo el primero. Camiseta Armani con pantalones negros. Yo solo te bailo a ti y me estaba mirando, estaba temblando, todo aceleraba, tú me seguías dando. Desde ese momento supimos que iba para largo. Yo solo te bailo a ti. Yo solo te bailo a ti. Yo solo te bailo a ti. Ay, papi. Ahora xa se che ve. Que tal, Alexandre? Moi ben. Bueno, primeiro de nada, darche as gracias por estar aquí conmigo. A verdade é que xa tiña ganas de entrevistarte. Para que non o sepa, Alexandre e eu fomos compañeiros de clase durante bastante tempo. Entón, esta entrevista era obligatoria para que presente o seu libro e tal. Entón, vamos proceder un pouquiño ca entrevista. Vouche preguntar, pois, a típica, a que lle fago sempre a todo o mundo. Explícanos un pouco quen é Alexandre Corbillón. Esta pregunta é como un pouco de quen ves sendo. Sí, efectivamente. Pois son un mozo celanovés de 18 anos que escribín o meu primer libro con 17. Bueno, pouco máis que contar da miña vida que non é así moi interesante.
Bueno, vamos ahora empezar ca historia de como empezaste a escribir, como se che deu un día por empezar a escribir poemas, contanos un pouquiño como empezaste neste mundillo. A ver, realmente eu empecé a escribir poemas para a miña moza. O sea, eran poemas bastante chorras, de dicíndolle, guau, cuánto te quero, non sei qué, pero eran poemas bastante ridículos, sin rima e sen todo. Pero bueno, despois nunca deixei esa afición e funa pois desenvolvendo máis cada vez. Nun principio non me apoyaba moita xente, eh, incluso profesores me decían que aquilo non tiña rima, que non tiña sentido, pero xa cando era moi pequeno. Pero non me rendín e seguín para adiante, seguín facendo como me gustaba, porque realmente aquilo pues, parecía que me facía sentir ben comigo mesmo. Así que seguín facendo. Bueno, a verdade é que despois, no 2016, máis ou menos, empezaron a pasar unha serie de cousas que dixen, bueno, se non escribo, entonces acabo co mundo inteiro, porque era bastante agobiante toda a situación. Entón, tras esa afición de escribir para, supoño que relaxarte, facerte sentir mellor, saiu o libro Cristal. A partir do 2018, máis ou menos, empecé a escribir con máis forza, é dicir, empecé a ser suficientemente forte para demostrar nos poemas o que sentía, porque entre o 2016 e o 2018 pasaron moitísimas cousas, como, por exemplo, a morte do meu bisavó. Despois, había unha etapa como de revolución interna e eu non sabía realmente o que sentía, porque era un cúmulo de cousas. Recordo que hasta cando me deron a noticia, quedeime un pouco en shock, porque, de algún xeito, eu sabía que el falecera xa. Entonces foi un pouco raro. Ademais, sempre criei-me cos meus bisavós, por lo tanto, despois foi un choque, non? Velos cada vez máis velliños, pois sempre tirou de min esa amargura. No 2018 dixen, teño que empezar a escribir todo isto porque senón vai ser moi difícil para min. E xusto no 2018 tamén coñecín o meu primer amor, que a maioría do libro pois vai sobre amores, por iso é tan triste. Foi precisamente por eso porque empecé a escribir a partir do 2018. Eu teño unha pregunta moi interesante, e que algúns artistas de todos os estilos, escritores, cantantes, músicos, etc., sempre teñen un pouco de medo a hora de sacar o seu primeiro álbum ou o seu primeiro libro do que dirán. Tú, tras ese pouco apoio que tiveche dos profesores, etc., a hora de sacar o libro de Cristal, como te sentiches? Sentías un pouco de medo polo que dirán ou tiñas en plan claro dende o primeiro momento que querías sacar eso para adiante? A ver, realmente, nun principio non me apoyaban os profesores, pero eran de primaria. Xa despois na ESO e no bacharelato, pois sí que me apoyaronme moitísimo, sobre todo, pois, a profesora de castelán, a de galego, en xeral, todos os profesores, non? Que me permitiron desenvolver a miña afección. De feito, eu escribía nas clases. Eu creo que eles o sabían, pero non me decían nada, que se calaban e tal, para, non sei. Pero eu atendía, o que pasa é que viña má inspiración xusto naquel momento e precisamente o poemario está escrito en castelán e en galego, porque nas clases de castelán pois escribía en castelán porque sentía pois a Teresa falar da xeración do 27 e eu, en castelán. Entón, pois, foi precisamente eso, pero despois sí que me apoyaron. Con respecto ao que dirán, non me importaba absolutamente nada. Nunca me importou como para importarme agora pro que dirán do meu libro. Basicamente, eu fago o meu libro non para que lle guste a xente, que tamén me gustaría, non que lle gustase, obviamente, pero facían máis que nada non por os demais, senón por min mesmo, para, de algún xeito, quitarme un peso de encima. Este libro realmente para fechar unha etapa, para deixala de lado, aínda que non se cerrara de todo, e doume de conta agora, pero, a vida creo que é un proceso. Entón, por lo tanto, habrá que intentalo doutro xeito ou con este segundo libro para intentar pechar ben certas cousas. Porque ao final o tempo é o único que pode pechar portas que aínda siguen abertas.
E este libro de cristal, para que non, o sea, para que a xente o sepa, cada poema ven vinculado a unha canción, non? ¿Mm? E Sí. tú eso, cada poema, entón, escríbelo en base á canción ou tras escribir o poema buscas a canción? Quero saber como foi máis ou menos a confección diste libro. A ver, resulta que a min sempre me gustou moitísimo a música. Dende pequeniño. Apunteime a pandeireta, clases de gaita e todo iso. Que pasa? Que despois empecé a tocar a flauta. A partir dese momento dixen, a música non é o meu. Non son un virtuoso da música, non teño futuro como músico, pero aínda así gustame moito e disfruto moitísimo dela. Entón, claro, non puiden nin tocar a gaita porque non sabía tocar a flauta, entonces pois dixen, bueno, pois xa que non podo ser músico, voume dedicar a outra cousa. E nada, sempre me gustou moitísima música, por tanto, eh, no meu día a día é moi importante. É dicir, eu estudo con música, eu vivo con música, eu desayuno con música, dúchome con música, todo fago con música, porque realmente a min reláxame moitísimo. E aparte deso, digamos que lle poño unha imaxe detrás desa canción. Mira que a mí non se me dá ben o inglés, porque non é no idioma que máis destaco. Pero aínda así, eso me gustaba, é dicir, a música en inglés gústame precisamente porque non a entendo, ou non a quero entender máis ben, porque non quero saber o que di a letra, senón quero intentar descifrar de algún xeito o que di a melodía. Entón, pois, intentaba porlle unha letra a unha canción, pero unha letra que fora persoal, que fora miña, e realmente nin siquiera coincide cas letras das cancións, pero esa especie de melodía sí que acompaña de algún xeito o poema. É como que se lle fora aí unha armadura, non? Ao que aferrarse. Entón, penso que complementase o tema da música co tema da escritura para crear unha sensación nova. Sin duda é un libro do máis completo. Bueno, vouche facer así unha pregunta un tanto extraña. Vamos falar un pouquiño sobre as críticas, que poden ser positivas e negativas. Non sei se hai algunha negativa xa, pero nise caso, ti pensas que estás preparado para esas críticas? Como pensas ti que as levarías ou como as levas? A ver, son unha persona bastante ruda nese sentido. Como se dixen, non me importa moito o que a xente opine, nin opine de min, nin opine do meu libro, porque ao final eu estou conforme co que fixen, máis que nada porque era algo meu, sabes? Nin siquiera era algo referido a un público, non era algo que creei pensando tanto nas críticas boas como nas críticas malas que iba a recibir. Obviamente a todos nos gusta, non? Que nos feliciten, que nos den pois o seu punto de vista e se positivo, pois moitísimo mellor, pero eu penso que sí que estou preparado para afrontar as críticas negativas. Por exemplo, a min dixeranme nun principio que o libro contaba con algún erro ortográfico e dixenlle sí, conta, algúns deles intencionados, por exemplo, algún dialectalismo, porque reflexa a miña fala, reflexa como eu son, como eu vivo, unha parte de min. E, a ver, tamén tiña algún castelanismo para que me rimaran algunhas cousas e outros simplemente porque se me pasou, ou unha palabra mal escrita, cun mal acento, ou calquer cousa así. Entonces, eu penso que sí, que estou preparado para recibir tamén críticas negativas. Non porque me vai a, digamos, non importar o que digan, senón que vou intentar collelas todas e decir, bueno, pois tes razón. E aquí, pois tal vez o podía haber feito mellor, pero creo que son consciente deso. Son unha persona bastante perfeccionista, non conformista, por o tanto, sempre intento mellorar eu mesmo. Por eso, hai veces que sí, que levo un pouco mal as críticas, porque é como se me dixeran faz algo mal, pero eu internamente xa sei que o fixen mal. E como son unha persona, digamos, gorda, lle dices, non é que estás gorda, e irá a persona gorda, claro, eu teño espellos na casa, non fai falta que mo recordes. Non só tú tes ollos. Bueno, vamos pasar agora a falar un pouquiño dunha cousa tamén bastante curiosa, que é a portada do teu libro. Eu creo que sei o que pasa, que eu penso, pa xente de Celanova, Xandre, explícanolo ti, é a zona esta, subindo ao coro alto, a zona que ten as vitrinas, que representa esa portada? A ver, máis ben a pregunta teria que ser ao revés. Que non representa esta portada? Realmente representa
o conxunto dun universo, un universo que se ten interno. De aí ven a palabra cristal, porque cada un de nós ten como un mundo interno que pode ser de varios materiais. É como se construíramos os soños de diversas formas. E eso serían as nosas inspiracións, todo o que levamos dentro. Para min eso é de cristal, porque é un material moi versátil, que é duro, transparente, translúcido, opaco, pero pode ser tamén resistente ou quebradizo. Por lo tanto, para min é todo iso. E realmente non é bipolaridade, é simplemente que cada un de nós ten un mundo e o mundo ese complexo. Non é blanco ou negro. Por lo tanto, ten esa complexidade que nos fai humanos, é dicir, a complexidade do ser humano é o que nos identifica. E despois, por o tema da portada, pois representa como unha alma. Bueno, teño aquí o libro, por eso estou mirando hacia baixo. Representaría, pois, isto de aquí é unha ventana, non? A ventana do claustro. Sí. Estas vitrinas de aquí representarían o tempo. Se vos fixades, máis ou menos por aquí, ten como se fora pó. Entonces sería como o pasado. Máis pa diante teríamos o presente. E nesta, o futuro. Isto explicaría polo mellor Lorena, porque é que na fixo. Pero, bueno, isto sería como a alma que está aquí encerrada. E de feito, quere salir. A ventana sería como os ollos, porque realmente nós expresamos o que sentimos non coas palabras, senón cos ollos. Eu sempre dicen que notaba moi ben cando unha persona estaba mal, non por o que me dixera, non por a forma, senón por a súa mirada. Así que é un poquinho o que quere decir. E realmente por aquí, ainda non se ve, pero ten algunha tabla levantada, porque representa que nós nos intentamos facer daño a nós mesmos para intentar salir. Entonces é un pouco complexo o proceso de salir de aquí. E é tan complexo que ao final a única saída, que teóricamente é a ventana, nin siquiera ten un pomo para abrila. Ademais de que está confundida a alma, porque nos cristais reflexase máis dunha posible saída, pero esas saídas non son verdadeiras, porque únicamente é un reflexo. Sin duda é unha portada preciosa e dende aquí mandamoslle un abrazo a Lorena, que é unha artistaza tamén. A verdade que E sí. outra cousa que me chama a atención é que ao final do teu libro daslle as gracias á xente que te apoiou, pero tamén á xente que che fixo daño. Explícanos un pouquiño tamén como por qué. Pois porque eu penso que na vida non se pode desaproveitar nada. É dicir, tanto as cousas boas serven como as cousas malas. E eu hasta penso que as cousas malas son as que mellor nos serven para mellorar. É dicir, eu voulle dar as grazas a unha persona que me fixo daño. Sí. Sí, porque me fixo máis forte. E xo digo no libro, que xo fíxome máis forte e fíxome ser quen son. Realmente eu son consciente de que eu xa non son aquel neno que tiña aquela ilusión ou aquel brillo nos ollos. De feito, é algo que me decía a Lorena, non? Que teño algo especial como nos ollos, que sempre teño como ese brillo. E que últimamente non é que non o estuvera vendo, senón como que me vía a oscuridade. Non unha oscuridade de maldad, senón unha oscuridade que estaba ao redor miña. E eu penso que sí. Eu penso que ao final acabo dando todo de min e acabo me quedando eu sen nada por intentar axudar aos demais ou por intentar estar aí. E ao final sempre me poño nun segundo lugar e nunca me ocupo das cousas de min mesmo. Entón, ese é o que me pasaba, non? E ti cando escribes, tes un escritor ou un artista que sexa o teu referente ou gustache ser fiel ao teu estilo e non, sabes, non sei se me entendes a pregunta. Sí, sí. A ver, como referentes teño moitísimos. Que pasa? Que eu a hora de escribir, a verdade é que fago un pouco que me peta. Eu escribo, cando estou cabreado, pois escribo. Cando estou triste, pois escribo. Cando estou alegre, non escribo. Porque a alegría é o único sentimento do que a mí non me gusta falar. É dicir, se estou contento por estar namorado ou por calquer cousa así, e se vexo que é unha vivencia que pode ter un trasfondo poético, vale, pero cando sentimos alegría parece unha tontería escribir, no meu caso, porque penso disfrutar dese estado. E entonces non me vou por escribir podendo, eu que sei, salir cos meus amigos ou dar unha volta ou facer algo que me guste. Claro que sí, que tamén me gusta escribir, pero non vexo preciso facelo cando estou contento, porque non necesito sacarme ese sentimento hacia fora, porque xa o sinto. E despois, pois bueno,
Eso é un poquinho a resposta. Pero en canto a referentes, teño a Rosalía de Castro, que me encanta. Despois teño a Curros Enríquez, Celso Emilio Ferreiro. E esos son un poquinho os que máis me gustan. Tamén está Blanco Amor, que tamén me gusta moito. Estou lendo agora a unha poetisa que me gusta moito tamén, que é Yolanda Castaño, co seu último libro Materia. Ademais regalaronme uns cantos libros de poesía do finales do século XX, o sea, do principio do século XXI, que me gusta moito tamén. Están persoas como Né Barros, que é un rapaciño, tamén debe ter mesmo esa miña idade. E hai outra, que agora non me acordo do nome, bueno, pero que é amiga dunha amiga miña de Santiago, e cando a vi no libro dixen, esta rapaza coñezo. E resulta que era unha amiga, ao final o mundo é un pano. Bueno, vamos ahora a falar sobre unha cousa moi curiosa que acórdome moitísimo desa época na que estábamos aí no instituto os dous xuntos na clase e había unha cousa que decías moito que nunca se me vai olvidar, que era que o amor é unha droga. Acórdome moitísimo deso. Podesme explicar un pouquiño como vai eso? O sea, falando así de enamoramiento, de que o teu libro teña así poemas dedicado ao amor, podesnos explicar así un pouquiño? Non sei se eso se podía contar, pero é algo que teño moi metido así desa época. Porque eu penso que o amor é como a droga precisamente pois por ese efecto que nos produce. Tú cando consumes calquer tipo de droga cambias como o teu estado a un estado artificial. Un estado que non é o real e ao mellor faiche ver cousas que non son e despois ao final acaba creando unha especie de dependencia, a menos que sean drogas como el LSD. Pero, bueno, acaban creando esa dependencia en ti que acaba querendo consumir máis. Por lo tanto, o amor é basicamente o mesmo. Ao final acaba che facendo dano, porque a droga tamén fai dano, non, para o corpo, e acaba tirando de ti, eu penso que o peor. Tanto o bo, porque acaba sendo sincero e acaba está abrindo a outra persoa, pero tamén o malo. Eu penso que abrirse a unha persoa ao final nunca é bo. Nunca é bo porque non vai haber unha persoa como a ti, que te entenda como ti teóricamente te entendes a ti mesmo, e mira que é complicado, de feito, eu moitas veces non me entendo a mí mesmo. Pero tampouco vou esperar que outra persona me entenda, porque xa bastante me costa facelo a min como para outra persoa que non vive o que estou vivindo eu. E non digo que eu sea a persoa que máis sufriu no mundo, ni moito menos, pero sí que eu tampouco lle podo decir, por exemplo, a un amigo ou unha amiga, sei por o que estás pasando, porque realmente non podo saber o que sinto ao 100%. De feito, eu teño unha personalidade tipo Paz, que é unha persoa altamente sensible. Por lo tanto, sinto as cousas a diferente nivel. Digamos que podo empezar a chorar da nada, ainda que non chore nunca, basicamente porque o mellor vexo algo que me recorda a un momento da miña vida. Hai unha anécdota cun xoguetiño da miña nai que, bueno, que eu non pasaba moitísimo tempo ca miña nai porque ela tiña que estar traballando. Entonces eu vivía cos meus bisavós. Ela regaloume un cochiño pequeniño e era moi bonito. Eu sempre xogaba con el. O que pasa é que un día, pois, rompeu e botei a chorar. E os meus bisavós dicíndome, no, pero compro outro. Realmente eu non quería outro xoguete, porque ese xoguete non era por o xoguete en sí, senón por a persona que modera. Recordábame a miña nai e era como unha das poucas cousas que podía ter dela, que podía estar con ela e realmente facíame sentir conectada con ela. Por lo tanto, eu penso que iso sempre xogou un pouco a miña contra, o de ser sensible, pero realmente faime ser quen son. Entón, bueno, isto é máis ou menos como afronto eu as situacións. Co respecto do amor, para mí sempre foi moi complicado porque nunca souben que nivel, é dicir, que teño que pôr na balanza. Sempre me sentía como ou un pouco de máis ou un pouco de menos. Cal sería o punto medio entre que unha persona non se sinta desplazada ou non se sinta agobiada. Entonces, sempre intentaba estar nun punto medio, pero realmente eu penso que así estaba perdendo de ser quen son. E bueno, para finalizar así esta mini entrevista, tes futuros proxectos xa en mente para sacar novos libros, novos poemarios? Sí, de feito, o luns voume a Islandia porque me recoñeceron o meu traballo na Deputación de Ourense e, por lo tanto, deron unha oportunidade de viaxar a Islandia durante un mes.
e voume unha residencia de artistas, de escritores, poetas, tamén pintores, de todo un pouquiño, de todas as artes. E pois vou elí seguir escribindo o meu segundo poemario, que se vai chamar Éxtase, como a droga, precisamente. Ojo, Non vai tratar, bueno, a ver, sí que vai tratar do amor entre moitas cousas, pero sobre todo vai tratar dese estado de euforia. É como que sintes aquel subidón da droga. Pois é tal cual isto. E vai ser un pouco de crítica social. A crítica social neste novo libro vai ser bastante forte e bastante máis reiterada, é dicir, vais ver moito máis. pois hai que estar atentos porque cando presentes ese segundo libro, se queres, volves aquí, presentación outra vez, e encantado. E nada, Alexandre, noraboa por ese viaxe a Islandia, que non sei, o Gracias. día 1 marcho, non? Sí, Dixeche. o día 1 de agosto. Noraboa, nada, desexoche moitos máis éxitos no mundo da escritura, e nada, que sepas que fan dende fai tempo, aquí, por si algún día chegas aí ao alto, que te acordes de mí. E nada, moitísimas gracias por vir aquí, facíame moita ilusión, xa che digo, e nada, de feito hai aquí un montón de xente de Celanova que estivo toda a entrevista aí falando e tal, entón, moitísimas gracias a les tamén. Se queres decir algo agora, todo teu directo. Vale, eu tamén teño que agradecer a todas as persoas, como decía no libro, a todas aquelas persoas que me apoiaron, as que estades aquí, pero tamén as persoas que de algún xeito me cambiaron tanto para ben como para mal. De verdade que moitísimas gracias a todos porque me fixeste ser quen son. E a verdade é que non me arrepinto de ser como son. E síntome bastante orgulloso. Bueno, pois ata aquí este segundo episodio de 20 preguntas con Cupido. Gracias, Xandre. Nada, xa falamos, vale? Un abrazo. Un abrazo. Chao, Chao. chao.